O Concello de Paradela ten nomeado fillo predilecto a Manolo Rodríguez. A Casa da Cultura chamase Comaero. E o certamen literario do que vai facerse convocatoria en próximas datas leva xa a 25ª edición. En todas as celebracións, en todas as inauguracións que levamos feitas e van 6 anos, intervén, porque sempre está connosco o alcalde de Paradela, José Manuel Mato. Ben, pois, bons días a todos. Agradecer a presencia do alcalde de Foz, xente xove que se incorpora á vida política que é moi necesario, e pouco podo decir de Manuel Rodríguez López, porque se quixera expoñer todo o que levo dentro de Manuel Rodríguez López faríanos falta varios días, non? Por dicir que é un exemplo a seguir, que quizá a nosa vontade, e por eso estamos traballando nesa línea, era para que a súa semente, o seu xermolo, no galego, aflore na xente nova, na xuventude que se achegue a esta obra, e unha vez que entre un pouco na obra de Manuel Rodríguez López verá o exemplo dun home comprometido ca súa terra nai de Paradela, ca súa terra de adoción Cataluña, e sobre todo co compromiso de vocación de servicio aos hermanos da matria galega, como el decía. Para nós é un honor que este home seña fixo de Paradela, e que despois de tantos anos xa do seu pasamento, como dicía Xulio, agora vamos con 25 anos de edición, pero bueno, levamos nos mandamos cerca dos 25 anos de traballo non, sino de facer a vida na vida o que Manolo deseaba para sí. Morreu un home moi xordo aos 55 anos, cando estaba no mellor da súa proyección persoal e, sobre todo, de escritor. Pois, desde esas, cumprimos a súa vontade de xer unha dita que era a seguinte: traballar en exclusiva pola cultura galega. Eu creo, sinceramente, que está traballando máis desde o momento do seu pasamento, porque é o que estou seguro, e así o afirmo, que desde o alén nos está guiando e nos está levando a expoñer a súa obra e, a súa vez, cada día dar oportunidade a miles e miles, porque son moitos anos os que concurren aos certámenes, e así levamos tantos anos, 25, que iso é fruto da obra de Manuel. Nada máis darle as grazas a esta casa por ternos acollidos, a familia e a todos que nos acompañan, porque é un acto entrañable para nós e de moito cariño.